O turismo medra en Nadal. Á falta dos datos de decembro, a Axencia Galega de Turismo apunta un aumento en continuidade cos 11 primeiros meses de 2024 que rexistraron récord de visitas con case 7 millóns de viaxeiros aloxados en Galicia, un 2% máis que en todo o ano pasado. E tamén podemos observar neste mes de decembro en parte a distintas iniciativas, unhas con tanta solera como o Belén de Begonte e outras máis novas, como Galicia xa se está a converter nun destino de Nadal que ata agora eran unhas datas nas que había máis visitas familiares que de turistas. Balance hoxe desde o Belén de Begonte en Lugo que xa superou os 30.000 visitantes e que aspira a ser declarado de interese turístico nacional. O turismo rural tamén medrou durante o 2024. Medra o turismo rural un 3%, o cual é moi positivo porque tendo en conta que hai novas formas de aloxamentos, pois este incremento no turismo rural en tanto ao número de visitantes como a estancia media medra un pouquiño, pois a verdade que son datos moi esperanzadores. A desestacionalización turística continúa segundo os datos estatísticos e a porcentaxe de visitantes internacionais medra.